No fondo, capítulo 46. Tocando fondo. Non a puxen porque arrancou e aquel cinto de seguridade que parecía un rival non daba marxe para tanta maniobra, pero agarreina como se a miña vida dependese dela. El non dixo nada ata chegar á miña casa e eu tiven a precaución de non abrir a boca ata ter a bo recao das escrituras. Sentou no sofá, estirou os brazos todo ao longo do respaldo e relaxouse. Esperou un momento, colliu o mando, prendiu a tele e estirou os pés enriba da mesiña de centro, como se estivese na súa casa. Importaríame se non tivese a urxencia de ir ao cuarto de baño para sacar as escrituras do forro da chaqueta e deixalas nalgún agocho inxenioso. Dentro do cuarto de baño a imaxinación non podía correr moito, porque non é que tivese unha trampilla segreda nin nada. Tratei de enroscalas dentro do forro para conseguir sacalas polo buraco de entrada, cousa que resultou complicada e mesmo estiven a punto de descoser todo o forro do tal o buraco víase de todos os xeitos. Deixeinas debaixo do armario. Non era demasiado ocorrente, pero era o que había. Lavei a cara e boteille algo de colonia á chaqueta para que non olise demasiado mal e saín poñer no seu sitio a aquel intruso. Non te poñas tan cómodo que non estás na túa casa, dixen dándolle a chaqueta. El colliuna e púxoa no brazo do sofá, sen darlle máis importancia. Saca os pés da mesa, dixen de novo. Sacou os pés e seguiu vendo a tele. Eu sentei no outro lado do sofá. El miroume e dou uns golpes ao seu carón para que me achegase. Estaba raro, dábame medo. Seguía pensando que sabía o das escrituras que lle roubara e estaba disimulando para pillarme polo pescozo e esganarme hasta que confesase. Volviu dar uns golpes para que me achegase. A segunda vez non me dou medo, pero quen pensaba que era eu, un can. Miroume. Xa estás mellor? Preguntou. Preguntaba de bo rollo, ou iso parecía. Non che ule a colonia? Ou a iso que se lle parece que usas ti? Preguntou aparentemente sen maldade. Claro que a min non me fixo gracia, era de garrafón, sí, pero unha chega ata onde chega, e ulía ben. Dou voltas de redor ata localizar o úlido, sen, incomprensiblemente, dar ca chaqueta que tiña pegadiña a el. E como non pareciu dar atopado a fonte do aroma, achegouse a min. Es ti, deduciu. Imposible, era a chaqueta. Non, dixen. Achegouse máis para, según el, comprobalo, pero ademais de achegarse co nariz, fixo ca boca. Co que igual o de que se puxera cachondo ca chaqueta non o dixera por descubrir que lle roubara as escrituras. E a verdade é que debía ser contagioso, porque conforme ia percorrendo o pescozo, a min subíame moito a temperatura, pero que moito, moito. Conforme ia baixando cara ao ombreiro e a súa man ia desabotoando a blusa, eu íame abandoando a unha sensación de placer que había tempo que non experimentaba, e sen pretendelo, as miñas mans estabanlle sacando a camisa e desabrochandolle o cinto nunha coreografía cómplice que acabou no chan. O meu corazón latexaba con forza e unha certa sensación de desacougo invadiume. Ou gallá fose como con calquera guapo deses que tan poucas veces pasaban pola miña vida. Pois non, miraba o deitado no chan, case dormido, e só tiña ganas de abrazalo e dicirlle que non podía vivir sen el, e todo iso que sabía perfectamente que era unha tontería, porque en 2 minutos xa non o soportaba. Que vas facer ca túa vida? Preguntou Ramón mirándome. Ala! Xa pasaron os 2 minutos, non lle respondín, nin o mirei. Se me cabreaba, igual intentaba aproveitarme da súa obvia vulnerabilidade e tampouco era o meu estilo caer tan baixo. En que vas gastar os cartos? Insistiu. Respirei. Polo menos non ia polo camiño do sermón de que vida tan perdida levas. Eu estou pensando en volver. Seguiu falando tirado boca arriba mirándome. Volver, volver, pero non sei se estou preparado. Non estaba.
Aínda andaba ca tontería da adolescencia, e en canto se reencontrase con todas as ex e as novas que se convertisen en ex tamén, volvería a sentir claustrofobia e marcharía. Todo está tan distinto, tan raro. É como comezar de novo, gústame. Gústasme ti, pero non sabes canto che durará a novidade, non? Dixen por abreviar. E por fin dou a volta cara a min e miroume con dozura, sen ofenderse. Si, xusto. Non sei se é adrenalina ou se é de verdade, confesou. É adrenalina, dixen. E mal que me pesase, asentiu coa cabeza. Ao final era unha desculpa, un sustitutivo do clásico "isto foi o que foi, non vaias creer que hai algo máis", pero con algo máis de clase.